A veciñanza da Ponte e os ecoloxistas denuncian a renovación feita no exterior do centro de saúde con neumáticos vellos e céspede artificial, ambos altamente contaminantes. Xosé Santos explícanos o que isto pode implicar. Estamos nunha cidade de temperaturas extremas. Ourense temos no verán, pois xa sabemos, unha das cidades que sempre destaca no conxunto da Península Ibérica e de Europa, e vemos que é unha cidade que se está formigonando e agora plastificando. Ben, entón, por céspede artificial ao lado dun centro de saúde, por unhos neumáticos de alcorque e un neumáticos fora de uso, neste caso, pois é un sinsentido dende o punto de vista medioambiental e dende o punto de vista do que ten que ser unha cidade. O céspede artificial compónse de caucho e microplásticos, que canto maior é a temperatura, máis rápido se degrada. A isto hai que sumar que non permite a permeabilización do chan, polo que a temperatura aumenta. Temos que pensar, moi perto daqui temos o río Miño, os microplásticos van aos sumidoiros, dos sumidoiros van ao río, do río van ao mar, e hai unha frase moi bruta, pero é así: a merda que tiramos pola fiestra acabanos entrando pola boca. E xa sabemos a contaminación que hai no conxunto do planeta por microplásticos. Para máis abundancia, reflexionando cos veciños e veciñas da Ponte, pois non fai moito que decían que iba a ser un ecobarrio, así se presentou, houve unha oficina que nunca abriu, para aí estaba, entonces iba a ser un barrio sustentable e demais. Estamos ao lado a carón da estación do que vai ser a intermodal, deste tipo de alpendre que nos dixeron que era unha estación de autobuses, máis a estación de Renfe. Isto ocupa un espacio de 16 hectáreas, 160.000 metros cuadrados. Nestes 160.000 metros cuadrados, o único espazo que hai, digamos, onde a terra pode filtrar a auga, que teña terra, que tuver erva, que teña árbores, son escasamente 5.000 metros cuadrados, media hectárea. Por eso mismo, o que comentaba antes, temos que facer por ter unha cidade un pouco máis naturalizada. Os veciños preguntan por que non hai unha maior reflexión á hora de reformar espazos públicos para que sexan máis sustentables e duradeiros. O que nos fan falta aquí son espacios verdes, e hainos, pero hai que favorecelos. Hai que favorecelos, non é difícil favorecelos. Mira, tes a Avenida Marín, non? Aí a tes, chea de árbores ao redor. Eso refresca moitísimo esa Avenida Marín. Se non nos subera, a xente que vive aí, desde logo, iban a pasalo bastante peor. Non é difícil, só hai que planealo e facelo ben. E pensar na xente que vive aquí.